Palabra. Bueno, buenos días, señora presidenta. Nosotros, como ya dijimos en esta comisión en años anteriores, defendemos la necesidad de contar con un CES fuerte, dotado suficientemente, que permita pues analizar de parte de la sociedad civil aquellas cuestiones que se pueden considerar fundamentales para el conjunto del país, ¿no? Además, en las últimas comparecencias que usted estuvo aquí, no sé si hicimos alguna propuesta sobre también algunas líneas de actuación y de investigación que deberían de ser abordadas por el CES y también, ainda que no era responsabilidad del propio CES, de cómo consideramos que se debe nutrir el CES de nuevos asientes sociales que ahora mismo no forman parte del CES, ainda que no es responsabilidad de SUA, pero que nos consideramos que debe de introducirse canto antes para dar, digamos que, una mayor pluralidad y ser más real la representatividad de CES o respecto de la mudante sociedad de este país, ¿no? Pero eso no nos impide hacer un análisis crítica, no solo de los orzamentos, sino también de la labor de CES, ¿no? Donde consideramos muy aceitado, por ejemplo, informe sobre el año pasado, donde se recogen aspectos muy importantes para nuestra organización, que desde luego no son tenidos en cuenta por el Gobierno, y eso nos da, cando menos, más necesidades de reforzar la acción de CES, sobre todo en lo que tiene que ver con la pobreza, ¿no? El informe de CES determina cuestiones tan importantes como incremento de la desigualdad, ¿no? De tal forma que sí es verdad de que el riesgo de pobreza disminuye en Galicia porque baixa o limiar medio de ingresos de nuestra gente y, por lo tanto, es más difícil estar en la pobreza, pero sí que la pobreza extrema se incrementa y, sobre todo, se incrementa la desigualdad, como ven reflectido en nuestro informe, en aquellos hogares que tienen muchísimas dificultades para llegar a fin de mes. Estamos hablando de incremento de la desigualdad, de que cuando se fale de trabajo social no tenemos que hablar solo de aquellos que están deseando fuera del sistema, que hay que recuperar y que hay que ayudar, sino de aquellos que, ainda formando todavía parte del sistema, incluso trabajadores, están con una situación muy precaria, como se reflicte los datos que ustedes plantean, ¿no? Una realidad social que recupera o su informe de una forma tremenda respecto, por ejemplo, do análisis do mercado de traballo que vostedes plantexen, que por primeira vez baixa de un millón de persoas en activo, donde se recolle o incremento brutal dos traballos temporais e precarios e onde se establece tamén como Galicia crece moito menos co Estado, pero ademais de crecer moito menos co Estado, o diferencial de creación de emprego tamén é moi importante respecto ao Estado e non se fai nada. Pero vostede fixo tamén durante este ano unha reclamación á Xunta que continuamos facendo tamén dende aquí, que é a falta de datos o respecto da pobreza en Galicia. Non só da pobreza, sino no seu informe apenas dous parágrafos sobre a renda de inserción social de Galicia, porque nós tamén entendemos que aí hai oscurantismo da Xunta de Galicia respecto de dúas cuestións. Primeiro, de como se está tramitando, dos retrasos da tramitación, de como e cando chega esas persoas, e vostedes no seu propio informe son e recoñecen a dificultade que teñen para acceder a esos datos da Xunta de Galicia, e creemos que é algo que hai que solventar. Igual que un dato tremendo que se identifica no seu informe sobre o que ten que ver as axudas de emerxencia social, que descenderon desde 2013-2014 en casi un 75% na súa aplicación, como vostedes recolle no seu informe, un elemento que para nós é absolutamente fundamental. Por lo tanto, teniendo en cuenta que a su recomendación son interesantes, sí que creemos que deben de ampliarse campos. Y nos vamos a hacer ya alguna consideración sobre las cuestiones que debe hacer OCES. OCES, que para no ser fundamental, no puede tener una página web donde aparezca escasísima información sobre actividades de OCES, salvo aquellas cuestiones publicadas, como puede ser el informe anual, o como pueden ser los informes sobre la ley de suelo, o la ley social de Galicia, o, por ejemplo, o convenio con la Universidad de La Coruña. Pero fuera de eso, es muy difícil acceder a información de esos cadernos, de esos trabajos, de esas jornadas que se plantean, y por tanto nos pedimos que haga una página web más proactiva, con mayor capacidad de acceder y que, desde luego, permita a la sociedad de conocer mejor el trabajo de CES. Y respecto de esas dos cuestiones, los cadernos que ustedes dicen que van a recuperar sobre dos temas fundamentales, o lácteo en Galicia y la cuestión de la pobreza, habla de dos jornadas que se hicieron en este sentido. Nos temos que lamentar que se sean escasas e que creemos que teñan que ter máis importancia e que darlle maior contido a esas xornadas. As xornadas do sector lácteo se fixeron o ano pasado, en decembro de 2014, e as xornadas de pobreza tiveron apenas unha mañan de duración e nos creemos que non se representou toda a sociedade que ten que falar dese tema. E foi unha xornada moi institucional e onde había, evidentemente, sí,
unha participación do conxunto de ONGs que traballan en Galicia contra a pobreza, tiveron unha intervención, pero o resto foi moi institucional e incluso solamente nun apartado se deu cabida a moitas institucións e apenas unha intervención de Cáritas, que eu creo que é importante esa intervención, pero en Galicia e moitos máis actores na pobreza creen de ter servido para ter unhas jornadas máis importantes, con máis contido, con máis resultados e que, dende logo, se se fixeron en suño, sería bo ter xa as conclusións desas jornadas, porque senón entendemos que o traballo que se pode facer é moito mellor. Non o facemos con espírito de decir que non se faga, senón de aquelas cuestións que deben de mellorarse e deben de permitir ter un análisis correcta da situación de Galicia para tomar decisións políticas que nos sirvan para mellorar. E, nese sentido, nos utilizamos casi como cabeceira o análisis que vostedes fan do ano 2014, porque difiere moito do que fai o goberno, non? O respecto da coyuntura social, da coyuntura industrial, onde se determina, por exemplo, que solamente se creou emprego no sector servicios e se deixa claro que todos os demais sectores perderon emprego durante o último ano, onde se fala de situacións de pobreza realmente moi importantes, e donde se fai un análisis demoledor do mercado laboral, moi distante do que fai o propio goberno. Por tanto, para nós é un elemento moi importante que debe ser enriquecido coa aportación de outros sectores que non están. Pero é verdade que isto é unha comparecencia para falar do orzamento, e o orzamento, que ten un recurso escaso para a nosa consideración, ten algunhas cuestións que deberíamos de plantexarlle, non? Por exemplo, nos queremos facer alguna pregunta concreta que ao mellor alguna se aclarou coa súa intervención anterior, pero que nos gustaría que se plantexase. E un tema recurrente nas nosas comparecencias sobre o seu orzamento nos últimos anos, que ten que ver con dúas cuestións. Vostede recoñece un incremento do capítulo 1 de salarios ao respecto do incremento de 1% e a recuperación dunha parte da paga extra, pero é verdade que eso non se traduce ás contratas externalizadas como limpeza, seguridade e aseos que se manteñen conxeladas e, por tanto, non sabemos como pode repercutir, como xa dixemos outras veces, os salarios dos traballadores desas contratas que, en moitos casos, están sendo obrigados a facer moito máis traballo con menos ingresos, como está acontecendo por aí. Nos gustaría que nos dixese cal é a situación contractual deses traballadores, número de traballadores, repercusión sobre o convenio colectivo e esas cuestións. E despois, dous que teñen que ver cos gastos de funcionamento, onde hai dous incrementos moi significativos, un 25% en gastos diversos, que gostaria que nos explicase a que conlevan, e outra parte que ten que ver co incremento en tres veces máis do dedicado a prensas e revistas, que nos entendemos pola súa explicación que se debe á publicación de seus cadernos e non á compra de outras cuestións. Por tanto, se é así, nos é unha pregunta que tiñamos, que se se dá nese contexto, evidentemente non podemos máis que apoiar, porque o importante é que o CES produza información que nos sirva a sociedade civil para ter en conta nas nosas consideracións políticas e na maior da situación. E me vai permitir unha última cuestión que non quería tratar, pero vou a tratar porque vostede introduciu así a realidade, non? O CES é unha presa indispensable ante a crise dos postulados tradicionais das estruturas deste país, non? Hai unha crise de percepción da administración e das estruturas que emana a administración, como poden ser os cargos públicos, os cargos políticos e tamén cargos de representación como este. É verdade que existe unha crise. Vostede cree que non afonda nesa crise que non se teñen dado explicacións suficientes e a súa continuidade como presidente logo de que aparecese nun tema da Operación Patos? Cree que iso contribúe a que se dignifique a situación do CES, ou cree que iso, evidentemente, nos entendemos que pode ser un problema a hora de permitir que o CES teña unha maior valoración social da que deberá ter e que nos vamos a fomentar na medida do posible, porque entendemos que é un elemento fundamental, como existe xa, para a cohesión do país. Por tanto, nos creemos que é un elemento clave, non? Que a presidente de un ente como este aparezca nomeada pola propia policía nos temas de Operación Patos por pagos persoais, deberán dar unha explicación absolutamente clara para evitar calquera tipo de incompresión social que se está dando respecto dun elemento clave, non? E por eso nos, entre unhas, sempre facemos elementos propositivos e unha das cuestións propositivas que facemos sobre o Consello Económico e Social e que deberá facerse xa en o Consello Económico e Social é a necesidade de abordar a situación do nivel de corrupción que se dá neste país. E nos creemos que situacións como se estén a dar na Diputación de Ourense ou as que se dan en numerosísimos concellos ou con número importantísimo de imputados dos elementos ou dos
partidos do bipartidismo tradicional deberán ter un estudio por parte do CES para habilitar, dende logo, que posibles solucións a esta situación se poden dar que permitan recuperar a dignidade e que permitan superar unha situación de desapego que a cidadanía ao respecto dese concepto que se tivo en moitos casos de as institucións como un feudo privado, como se demostra co acontecido dos últimos días na Deputación de Ourense. Por tanto, esas son as nosas consideracións. Moitas gracias por comparecer e esperamos as súas explicacións. Gracias, señor Fajardo. Polo Grupo Parlamentario Socialista, señor González Santín, ten a palabra. Gracias, presidenta. Desde nada, dar ya benvida.